Os deputados de En Marea, Eva Solla e Marcos Cal, visitaron esta mañá o Centro de Saúde de Baltar, na localidade sanxenxina de Porto Novo, para coñecer de primeira man unha problemática que lle ten transmitido tanto asociacións veciñais como desde as AMPAs dos colexios da zona, as carencias deste centro sanitario. Relacionado coa necesidade de incremento da presencia dun pediatra na quenda de tarde, coa problemática tamén relacionada que ademais eu creo que case se podería denominar como histórica da demanda ou reclamación dunha ambulancia medicalizada para a área do Salnés. O pasado 1 de xuño incorporábase ao centro un pediatra que se unía ao outro que había para cubrir unha baixa que estivo vacante durante meses. Estes dous pediatras están no turno de mañá, pero os veciños de Sanxenxo consideran que é necesario un pediatra para o turno de tarde, sobre todo nestas datas nas que a poboación multiplícase no concello. Con respecto á ambulancia medicalizada, hai 2 semanas se inaugurou este servizo para a área do Salnés, que leva 2 anos cubrindo a época estival. Desde En Marea solicitaron a presenza desta ambulancia na zona durante todo o ano. E algo que tamén moi relevante, tendo en conta como se multiplica a poboación durante os meses de verán, que se calcula que sobre unhas 80.000 persoas cada ano, pois que se incrementen os profesionais sanitarios durante eses meses de verán, porque, dende logo, o que non é normal tampouco é que durante estes meses ese incremento non se acompañe dun incremento de profesionais sanitarios para atender pois as urxencias e os problemas que poidan xurdir a nivel sanitario. Aínda que agora remata o período de sesións no Parlamento galego, Solla asegurou que levarán este tema á comisión desta semana e desde En Marea reclamarán tanto a ambulancia como a escaseza de persoal. Os veciños criticaron tamén que o aparello de raio X do centro de saúde estivo avariado e os pacientes tiveron que ser derivados ao Hospital de Pontevedra.